Ribeira presenta o seu Camiño das Estrelas para impulsar o astroturismo e poñer en valor o coñecemento dos mariñeiros. Contará con 3 actividades que inclúen unha formación astronómica e de observacións. O Concello de Ribeira quere ir un paso máis alá e adentrarse no mundo da astronomía. O Departamento de Turismo vén de presentar unha nova iniciativa, o Camiño das Estrelas, co que se quere afondar no astroturismo e tamén Poñer en valor a astronomía e crear unha afición que se existe en Ribeira é un tanto complicada de poder acceder a ela e pretendemos a través de talleres e de teatralizacións poder facer que a xente se chegue moito máis a isto e que ter en conta que Ribeira xa é destino Starlight, pero ten unha complicación chegar a el que está en Sálvora, polo tanto buscamos outra serie de puntos dentro de Ribeira, falando con asociacións de astrónomos como con outra serie de xente experta neste campo. Fixáronse 3 puntos onde se realizarán 3 actividades dentro deste Camiño das Estrelas. As 3 propostas están pensadas para dar a coñecer a astronomía e que as persoas interesadas se inicien nela. A primeira delas será o sábado 14 de xuño en Oleiros, na que se vai a facer un taller de iniciación, se vai a explicar o que é a astronomía e os conceptos máis básicos para que unha persona que non teña moita idea poda achegarse, poda, xunto con toda a súa familia, porque está pensada para todo tipo de edades, adquirir os coñecementos máis básicos e xa ese primeiro día, despois dese taller, se sale e se fará unha observación no campo do Oleiros, no que, dado a pouca contaminación lumínica que existe ao redor, baixando un pouco o que a propia iluminación municipal. A segunda saída está fixada para o 14 de xullo en Aguiño. Na Praia da Cobasa, na que tamén vamos a facer outra observación, pero esta vez será teatralizada. Non haberá un curso de formación, sino que o que vamos a traer é unha serie de astrólogos e actores que van a explicar mediante unha teatralización o camiño que sería das estrelas. Esta vez facemos un cambio, xa que, históricamente os mariñeiros se centraban e ubicaban no mar a través do uso de o que son as constelacións e as estrelas, e entonces queremos volver a poñer en valor ese tipo de coñecemento que foi un pouco desaparecendo ca chegada da tecnoloxía. Mentres que se pechará o Camiño das Estrelas o 24 de agosto en Olveira. Na zona do Parking das Dunas, na que tamén existe pouca contaminación lumínica e se permite unha observación do cielo perfecta. As dúas, tanto a de xuño como a de agosto, non se poderá repetir, é dicir, a persoa que vaya en xullo non pode ir en agosto, e que vaya en agosto non pode ir en xullo. Sin embargo, si se pode ir ao taller e ás teatralizacións. Os grupos serán de en torno a 50 personas, cada un deles. Iniciativa coa que se quere poñer en valor a astronomía, a cultura e o municipio. As persoas interesadas en participar poden inscribirse chamando o 981 87 3007 ou na oficina de turismo situada no Malecón de Ribeira.